Lectura do Santo Evangelio segundo San Mateo. Naquel momento, acercáronse os discípulos a Jesús para lle preguntar: «Quen é o máis importante no reino dos ceos?» El chamou por un meniño e puxoo no medio deles e dixo: «Asegúrovolo, se non cambiades e non vos facedes como nenos, non entraredes no reino dos ceos. Quen se faga pequeno como este cativo será o máis importante no reino dos ceos. E quen acolla un meniño coma este no meu nome, acólleme a min. Cuidadiño con desprezar a un destes cativos. Asegúrovos que os seus anxos no ceo están sempre contemplando o rostro do meu Pai Celestial». Palabra do Señor. As voltas con os anxos. Ás veces dicímoslle a alguén que nos acaba de facer un favor que é un anxo. E si, os anxos son bos espíritus que, nos momentos de necesidade, saen ao auxilio dos necesitados. Quizá non sempre como esperamos, senón disfrazados, ás veces de contratempos e dificultades que ben aproveitados son momentos de crecemento e de graza. Sempre hai bos espíritus no camiño. Hai un cadro significativo dun anxo que axuda a uns nenos para cruzar unha ponte sen tropezar ou caer. Os que tratan de impedir que os nosos pés tropecen ante tentacións e males, os que salvan de situacións perigrosas moralmente, os que advirten de non entrar en ideas e erros fáciles, pero que apartan de Dios. Os que axudan a cumprir a petición que lle facemos a Deus no Padre Nuestro: non nos deixes caer na tentación e líbranos do mal. Na lectura do Evangelio de hoxe, parécese que esos anxos son os nenos, os máis sinxelos, os máis pequeños, que non deben ser desprezados, ignorados ou maltratados. Iso pode ser certo, pero tamén é unha chamada para ser anxos para eses nenos. Protéxelos contra o perigo, o abuso, a maldade de ao redor. E protexer tamén a súa vida, tantos inocentes a quen se lles negou unha posibilidade da vida, tantos nenos enfrontados aos horrores da guerra, tantos nenos que sofren fame, tantos nenos que sofren abusos. Eles e os outros nenos enfrontados tamén a unha vida excesivamente cómoda, consentida e permisiva, a que non se lles marcan os límites necesarios nin os camiños do ben. Os vos espíritos, os anxos da garda que todos temos, requiren que, a nosa vez, sexamos guardiáns dos demais. Protexer do perigo físico, sí, pero tamén dos perigos morais, o cal implica ensinar ben, proclamar a verdade, educar con sabedoría. Felicidades a todas as ángelas e ángeles.